Dime. A pesar da crise do COVID-19, nos seguimos adiante con o noso club de lectura. Non podemos reunirnos no estudio de Radio Fene Radiofusión co escritor convidado, pero cando menos falamos con el a través de Skype, porque estamos encerrados por culpa do virus. A lectura é unha das mellores vías de escape. Hoxe o libro escollido é Un lume azul de Paco Feijóo, editado por Xerais en 2019. Esther Val, bo día. Bo día a todos. Pitusa Arias, bo día. Bo día. Pedro Feijóo, bo día e benvido. Moi bo día, moitísimas grazas polo convite. Onde pillou a Pedro Feijóo a alarma sanitaria? Está aproveitando para escribir ou algunha idea lle aportou esta vivencia tan extraordinaria? Pois ideas moitas, agora boas non sei. Non, na verdade que estes días non estou escribindo nada, porque isto que falábamos antes de comenzar a conversa aberta, esta perplexidade que supoño que dunha maneira ou doutra nos está sacudindo a todos, a sensación que me deixa é que, desde logo, neste momento, calquera cousa que eu quera convertir en ficción vai quedar ridícula ao lado da dureza da realidade que nos está sacudindo a todos. Así que neste tempo, casi como mostra de respeto, eu prefiro sentar, observar e calar. Creo que xa haberá tempo para ficcións, pero sabedes isto que din, e ademais é absolutamente certo, que a realidade sempre supera a ficción. Mais ou menos os autores imos trampeando, imos conseguindo disimular un pouco esa diferencia, pero creo que nestes días, no meu caso, isto que estou dicindo é a miña percepción e é como sinto eu con respecto ao meu traballo, pero creo que calquera cousa que puidese escribir agora pareceríame ridícula ao lado de todo o que está sucedendo. Bueno, pareceme moi forte. Non o creo, poño moito en dúbida. Se a situación que vivimos é brutal, a novela Un lume azul tamén é brutal. É a primeira novela túa que lín, despois tamén lín Sin piedade, a collí na biblioteca. E, bueno, penso que esta novela é brutal porque ten todos os calificativos para ser unha boa novela, trama potente e moi aditiva. É tamén brutal pola brutalidade que hai nela. Teño que dicirche que me costou moito ler algunhas das páxinas da novela. Se me dixeran agora mesmo tes que escoller entre ir de cabeza ao inferno ou vivir o que pasa en algunhas das súas páxinas, non teño dúbida, vou ao inferno de Rutiña. Como foi imaginar e escribir todo isto que acontece? Xa tiveras escrito algo parecido así con esta fiereza ou foi a primeira vez? Sí que hai referentes anteriores, sí. De feito, bueno, mira, escribilo foi durísimo, moi duro. De feito, e o fío do que vos contaba na resposta anterior, agora non estaba escribindo nada, precisamente porque a min todo isto, xa non o confinamento, sino en todo o proceso previo á chegada do virus, a min colleume nunha especie de proceso de desintoxicación. Eu o que estaba facendo estes últimos meses era limpar, porque para escribir Un lume azul, bueno, se algún de vos leu algunhas miñas novelas anteriores ou me escoitou falar sobre elas, xa me escoitaría dicir todo iso da documentación. Para min, unha das formas que eu teño de fortalecer o meu discurso na novela é documentalo ben. Traballo con moita seriedade a documentación de todo o que vou contar. E claro, cando te documentas para escribir unha historia como Un lume azul, tes que ver, sentir, tes que experimentar moita maldade e expoñerte a situacións, pois, home, das que se non fose pola historia, pois todos preferiríamos non vivir. Non é que me atraia especialmente iso, pero sí que quería chamar a atención sobre un espazo moi... Bueno, vos lestes a novela xa sabedes a que me refiro, non? Espazo terriblemente duro.
De feito, eu levaba moitísimo tempo con esta novela na cabeza. Eu empecé a darlle voltas, por un lado, formalmente, recordo que cando eu descubrín as novelas de Pierre Lemaitre, alá polo 2014, 2015, eu pensei, bueno, como xa viña con a memoria da Cheva, por exemplo, viña traballando cun formato tamén moi duro, moi máis ou menos explícito, violento, de repente aí atopei algo máis grande por onde poder encarrilar o meu camiño. E xa tiña esta historia daquela na cabeza. Así que antes de, cando por fin atopei un momento para sentarme a escribila, antes de sentarme xa a documentar e logo redactar un lume azul, ademais, mira, vai de saúde a cousa, porque a finais do 2017 tiven, bueno, un problema e tiven que pasar bastante tempo no hospital. Esa temporada, como non podía estar traballando no que quería, serviume para reconsiderar cousas, replantear e probar co que tiña a man, que non era moito. E aí foi onde decidín escribir Sen piedade. En Sen piedade hai non vou dicir experimentos, pero si hai probas do que logo quería facer con un lume azul. Sen piedade tamén, se acabas de ler, recordas que é unha novela dura, é unha historia tamén moi violenta, é unha historia sobre maltrato, sobre abuso, e ademais formalmente tamén ten xoga moito a buscar ese xiro que non espera o lector, bueno, isto, sabes a que me refiro, non? Aí sucede algo ao final que a miña intención era que non esperases, non? Así que escenas explícitamente violentas, pois sí, xa sabía de antes, non? En A memoria da Cheva, por exemplo, a famosa escena da muller na bañeira, ou que en realidade non é máis que, para min eran representacións actuais dunha violencia que Rosalía xa, para min, explicitara bastante en Follas Novas. Nada máis é darlle un formato un pouco máis actual, pero esa violencia xa estaba no libro. A min gustárame ese xogo. En Un lume azul, perdón, en Os fillos do lume tamén hai algunha execución violenta, pero o que hai en Un lume azul, en realidade, ten todo ese comezo que eu sei, eu son consciente de que é moi duro. Por exemplo, a xente tírame moito das orellas pola famosa escena do porco. Ese porco no túnel que está devorando un brazo e todo iso. Xa o sei. O que pasa é que iso é algo absolutamente consciente. Eu aí mirade, o que buscaba con esas escenas, eu pretendía ser explícitamente moi violento, pero dunha maneira moi artificial, moi... Estes días describo como fogos artificiais. En realidade todo eso é pirotecnia. A parella que aparece na bañeira, o tipo que lle comen un brazo no túnel, a crucifixión no sótano. Todo eso é pirotecnia, para decir, ¡hala, qué bestias este tío! ¿Cómo se ha inventado esto? Porque eu o que estou buscando con esas escenas é precisamente que unha vez... É como cando estás de noite na festa e ves estoupar esa gran palmeira de fogos artificiais. Unha vez que eso empeza a diluirse e a desaparecer, é cando entra a segunda parte da novela. Ti sabes que esa palmeira non existe, sabes que son fogos artificiais, non é real todo eso. Por moi espectacular que sexa, non é real. Sen embargo, cando todo eso baixa, empeza a aparecer outra historia, empeza a aparecer outra violencia. Sebastián empeza a contar a súa historia, Viola empeza a contar a súa historia, e esa historia sí que é real. Todo o que conto aí, todas as execucións da primeira parte son invención miña, eso non hai casos reais. Pero todo o que se conta despois, unha vez que empezas a descubrir a historia da granxa, a historia de Santa Saturnina, eu aí o único que fixen foi poñer todos eses casos nunha trama ficticia que me invento eu e poñer un caso detrás doutro. Pero en realidade, todos eses casos illados, se os sacas da trama, todos son casos reais, todos son referentes reais. Algúns están afastados no tempo, no espazo, pero outros sucederon ao lado da miña casa. Por exemplo,
lembrades cando Viola describe, cando ela aínda é nena, e describe os seus primeiros anos no orfanato, hai un momento no que, por exemplo, conta o caso dunha nena de Tui, que entra no orfanato, e describe como era a situación a hora das comidas, que lles daban carne podre, a nena vomita, vale, pois eso é certo. Eso sucedía, neste caso está sacado dunha experiencia que recollín nun orfanato irlandés nos anos 70, pero logo, por exemplo, a escena a que lle dá título á novela, de onde ven o famoso lume azul, este método que tiñan as monxas para mexaste na cama, pois xa verás como desta non te mexas máis. Eso era o que facían as monxas do Sagrado Corazón en Vigo. E iso facían aínda nos anos 80. Estamos falando dun centro de acollida que está ao lado de onde ata aí ben pouco estaba o Hospital Xeral, o famoso Pirulí de Vigo, en pleno centrísimo da cidade, na Praza de España, nos anos 80. Burradas como esta, eu que sei, os malos tratos das monxas, as mulleres embarazadas, si unha rapaza quedaba embarazada e, bueno, estaba abocada a ser nai solteira e en condicións de perigo, todo isto que conto de leválas a un piso aparte, de sacalas fora, eso aínda o facían ata o ano 2006, que é cando recollín o último caso, certa congregación de monxas en Vigo. E, ademais, curiosamente, certa congregación que teñen, aínda a día de hoxe, teñen o seu edificio ao lado do obispado, na mesma mazá na que está o obispado. Isto, bueno, cando se subera aquilo fora un escándalo terrible. Ali tamén lles daban alimentos en mal estado para comer. Fora un escándalo terrible. Subera todo o mundo. Destaparase, creo que fora no 2008. Isto sabíase. Así que, bueno, e logo todos estes casos, por exemplo, falo de todo o que conto da famosa granxa. Agora non lembro o nome da operación, pero ata o 2016 se seguía investigando en Lugo, no concello de Lugo, unha famosa operación de trata de brancas. Operación Carioca. Carioca, efectivamente, estes eran. Joder, a xente da Operación Carioca estaba involucrada ata en 4 burdeis diferentes e os responsables eran xente da policía local, altos mandos da policía local de Lugo e xente da corporación. E estuvos falando do ano 2016, onte pola tarde, como quen di. E o que se facía aí era terrible, terrible. Vamos, só contar o sumario da Operación Carioca, só ir relatando cronolóxicamente, eso daría para unha novela igual de potente que un lume azul. Por eso xogaba eses distintos planos de violencia, porque interesábame chamar a atención. Se a vos parece duro a parte máis ficticia, pois xa veredes cando chega a parte real. Eso era o que buscaba, non? Logo igual se me foi a man un pouco, é verdade. Tócame. Bueno, eu vou xuntar casi xa dúas preguntas nunha porque vexo que Pedro se estende bastante. Bueno, a túa novela fala de varias cousas, pero unha sobre todas, que son os abusos da infancia. Un delito, desde logo, cruel onde os haxa, que permanece oculto moito tempo polas características que ten e cando sae a luz pois xa está prescrito, non? E dai me leva a pregunta que quero facerche, falar de injusticia ou falta de xusticia e iso nos leva á vinganza, non? A min é o que máis me chamou a atención desta novela. De feito, estaba lendo agora no confinamento unha novela dunha noruega que se chama Vigdis Hjorth, non sei se o digo ben, que se chama La herencia, a novela, e nun determinado lugar, bueno, trata de un incesto, en un determinado momento un dos personaxes di: uno no se vuelve bueno sufriendo. Por regla general, uno se vuelve malo si sufre. Unhas liñas máis adiante pon: la disputa sobre quién lo ha pasado peor es pueril.
Los oprimidos suelen acabar mutilados, con una vida sentimental destrozada, suelen adoptar la manera de pensar y los métodos de actuar de los opresores. Esa es la consecuencia más infame de la opresión. Que ten que ver isto coa venganza de Viola e Sebastián? Home, pois eu creo que a verdade parece que así o escribise eu tamén. Antes dicías algo que me chamou a atención. Non é que sexa injustiza, é que falta de xustiza. Falta iso, non xustiza. Claro, claro. Eu creo que por aí veñen muitísimos problemas. E hoxe, bueno, hoxe, por suposto, estamos absolutamente colapsados polo coronavirus, pero ata aí ben pouco, ata que todo isto se nos foi das mans, bastaba abrir calquera xornal ou escoitar calquer telexornal para percibir esa sensación de absoluto desamparo en todos os aspectos, a xustiza, e non só neste país, sino casi como sensación global, a xustiza é un ben bastante escaso e, ademais, case sempre é unha moneda que case sempre cae da cara do lado dos que teñen poder para arrimala o seu carón, non? Imos vendo constantemente esa percepción de que a xustiza non é igual para todos. E eso non é injustiza, eso é falta de xustiza. Eso é o reflexo dun sistema xa non un sistema xudicial, sino un espazo de xusticia totalmente precario. Así que, cando non nos sentimos protexidos polo que debería ser a nosa xustiza, onde a buscamos? Pois, como dicía Rosalía, nas nosas mans. Claro que non... Esas sensacións de indefensión non se poden comparar, porque cada quen sente como lle sucedeu a él. A propia Viola, por exemplo, no caso de Un lume azul. Viola aguántao todo, e mira que a ela e ao seu irmán, a Sebastián, lles fixeron de todo terrible que se lle pudese facer unha persoa, faiselles. E de repente, cando deciden xirar, poñerse do outro lado da pistola, bueno, pois cando lle tocan a súa filla. Quero dicir, é moi relativo todo isto de en que momento decides deixar de confiar na xustiza, en que momento decides que isto é injusto, en que momento decides vingarte. Bueno, pois supoño que cando se pasan certos límites que cada quen se marca a si mesmo. Isto falaba moito nas primeiras entrevistas, non? Para min, un dos temas da novela é precisamente eso. Establecer os límites, establecer que é o que somos capaces de soportar, cada un de nós, e deixalo claro. Porque máis era algo que me parecía moi interesante. Unha vez que nos decidimos ata onde estamos dispostos a soportar, xusto, a continuación, o que vai facer a vida é vir e dicir así que hasta aquí, moi ben, pois agárranos do peito e lévanos ao outro lado dese hasta aquí. E a ver en que te convertes cando estás no outro lado. A min esa pregunta parecíame interesantísima. Non polo libro, non pola novela, sino porque bueno, polas testemunhas que fun recollendo. En que nos convertemos cando a vida nos pon ao outro lado. Logo de ter que soportar as maldades dos verdugos, dos executores, unha vez que nos levan ao outro lado, en que nos convertemos? Nós, que nos tiñamos por boa xente tamén. Por iso non sei, eu non teño moi claro, cando me preguntan que soportamos, que é o bo, que é o malo, cales son os bons, cales son os malos na novela, eu escapo moitísimo desas cuestións, porque creo que nas miñas novelas nada máis xoguei a los buenos e los malos en Os fillos do mar. Aí, máis que buenos e malos, había riquiños e para salir de dudas, nazis. De malos puxen os nazis, que podía poñer máis mal. Pero eu decía eso de que a disputa sobre quen o pasou peor ou quen é máis malo é pueril, porque ti, por exemplo, Esther se fixa
na venganza. No, por exemplo, non falabas antes da crueldade o ratas, o porco coméndolle o corpo, tal, que cruel. E se te pos do outro lado, de Viola e de Sebastián, que crueldade con uns nenos, non só con eles, con todos os que estaban no orfanato, e que forma de actuar que era habitual. Entón, que é peor? Quen sufriu máis en cada caso ou quen é máis malo en cada caso? Non se pode Claro, estipular. claro, é que de feito, mira, unha das miñas intencións, eu paseino fatal, fatal escribindo esta novela. Primeiro porque, a ver, como vos xa lestes, xa sabedes de que vai o xogo. Trátase de que, primeiro, que non saibas absolutamente nada do que sucede do que te vas a topar no libro. Por eso, esa sinopse tan rara, tan escueta, na que non se conta nada na novela. Oscura. Sí, bueno, o que se conta aí e nada ven sendo o mesmo, en realidade. Pero era por iso, era porque antes de empezar a conversa falábamos das perplexidades. Eu xogaba isto tamén, o desconcerto. De feito, eu, mentre estaba escribindo a novela, non lle contaba nada a ninguén, porque non quería que ninguén soubese realmente cal era a forma do que estaba construindo. Pero tiña moi claras cales eran as miñas intencións. O que pasa é que, bueno, isto é como... Supoño que como un mago construindo un truco novo, non? Eu, ao final, vou facer desaparecer a Estatua da Liberdade e facer que apareza no teu peto. Pero isto non o podes saber ata o final do truco. Entón, eu teño que esperar a que rematedes o libro para ver se funciona ou non. Unha desas intencións que eu tiña era precisamente xogar coa percepción do lector. Por suposto que é terrible pensar, e ademais, pois eso, eu que sei, o pobre profesor Montero, que é un home que lle dedica a súa vida a ensinanza, ou o doutor, ou, hostia, hai que ser moi cabrón para facerlle isto a este pobre home, non? Pero de repente vas rematar a primeira parte pensando que que cruel, que isto non se fai, isto está mal. Sí. Pero de repente vas a empezar a saber que é o que fixo toda esta xente. E dicir, bueno, igual esta outra persoa tamén é cruel. E ao final da novela, e isto sí que o recibín moitísimo, lectores que me din, hostia, eu pensaba que te estabas pasando, pero ao final da novela Logo respiras. máis. Dices, bueno, Claro, que claro. veo que fixo. Claro. Incluso hubo que me reñiu porque me decía que merecían moito máis. Por iso, pero somos as mesmas persoas, os mesmos que 400 páxinas máis atrás pensamos, hostia, que cabrón, isto non se lle fai a este home. Despois imos cambiando esa percepción e en realidade é o mesmo caso. Que pasa? Que agora está mal, está peor? Non, é o mesmo. É a nosa percepción a que cambia. Eu non me atrevería a dicir que é o correcto, que é o bo, que é o malo. Depende do que saibas e depende de cal sexa a túa experiencia, claro. Antes falabas do gran pano de fondo da falta de xustiza na sociedade actual. E con ese pano de fondo e nese momento aparece a literatura, e a literatura, en concreto o thriller, a novela negra, o thriller. Pensas que con autores como Domingo Villar, Ledicia Costas, Diego Ameixeiras, Arantxa Portavales, Pedro Feijóo, crees que vive un gran momento o thriller galego? Mira, eu creo que... A ver, sí que é un bo momento. É un bo momento. Agora, eu non che podo dicir... Algo que non me gusta especialmente cando se fala tanto da cousa esta do boom da novela negra galega e todo eso. Non me parece moi axeitado, porque aí hai autores, agora mencionabas a Domingo ou sobre todo a Diego Ameixeiras. Diego leva facendo novela negra excelente, para min de feito é o gran autor de novela negra en Galicia, desde moitísimo tempo antes de que se falase de ningún boom de nada. E, sen embargo, agora pois parece que
os marcos, as fotos, as esteamos levando outros autores. E a min eso non me parece de recibo. E logo, falar de boom ou de gran momento, bueno, eu entendo que se miramos exclusivamente para o marco en galego, para a produción galega, claro, vimos dunha situación moi precaria e casi calquera cousa que suceda, por pequena que sexa, xa é motivo de festa. E eu entendo, pero de aí a poñerlle un monumento pareceme excesivo. Porque logo, unha vez que pase ese día de festa, que nos vai quedar? Hai que ser un pouco realistas. A min, de feito, se tivese que festexar algo máis, en realidade, o que me parece moito máis interesante é o que está sucedendo fora. Antes mencionabas unha lista de autores que fora das fronteiras de Galicia sí que estamos tendo un certo recoñecemento e eso sí que me parece moi interesante, que nun espazo que é moito máis potente, moito máis forte que o galego, como é o espazo literario español, se lle estea prestando esta atención e este interese a unha serie de autores galegos que coincidimos, pois eso, no tempo, pois sí que me parece interesante e creo que sí que pode ser productivo. Agora, centrarnos tanto no caso galego, que ademais, sinceramente, en canto ao sistema, é un espazo no que o que máis lle gusta a xente é estar a hostias todo o puto día, pois a verdade é que non... A min eso non me interesa. Non me interesa en absoluto. Nada. Non... Cada vez que lle presto atención ao que está sucedendo en Galicia e a xente que está opinando sobre o que sucede en Galicia, en realidade todos son insultos, todos son campañas de desprestixio, todo é ruido, jaleo. Mira, a min non me interesa nada eso, nada. É un bo momento? Sí, pero polo que estamos conseguindo aí fora. Esther. Que escribiche na novela, hai días que están feitos de paredes, de muros infranqueables que por máis que un o intente, impiden calquera tipo de avance. E en todas as conversas, en todas as chamadas, non hai máis que brisagras oxidadas. Pezas de ferro vello que sabes que non van ceder. Hai días nos que crees que ningunha porta se abrirá. Ben, nesta novela hai como unha serie de portas que un ten que ir abrindo ata chegar a verdadeira historia que queres ti contar, non? O que decías antes, non son só eses crímenes tan horrendos, non, a ti, penso que é co que nos quedamos todos o que realmente sí que foi o que existiu, non os fogos artificiales. Sí. Estamos ora nunha situación tamén que temos que abrir moitas portas agora neste confinamento. Que pasará cando abramos esa porta de fora? Sí, a ver, eu non son ninguén para dicir nada, pero a miña sensación que pode ser errónea, pero a percepción que teño é que sí, desde logo, para sair desta imos ter que ir abrindo portas, pasando distintas estancias e supoño que ir saindo cada vez a unha sala maior que a anterior. Agora, o que sí que me parecería moi interesante é que de cada porta que abrísemos, de cada novo paso que deamos, que saquemos algo, que aprendamos algo. Bueno, que aprendamos no, que aprendésemos. Creo que sería o bonito, porque, como dicíamos antes, creo que bueno, para ben ou para mal, pois a vida nos puxo nunha tesitura na que si non aprendemos algo de todo isto, é que somos moi burros de Nuestro Señor. Agora, tamén é certo que, como vos contaba antes, fora da conversa, bueno, eu non é que sexa precisamente a alegría de la huerta e hai tempo que me volví un pouco desesperanzado bueno, para todo en xeral. E para isto supoño que tamén. Máis que nada porque basta abrir calquera libro de historia para ver que, en realidade,
a sucesión da historia non é máis que unha cadea de erros que se van repetindo unha vez e outra vez. Así que creo que estamos ante unha oportunidade fantástica para aprender moitas cousas, pero por desgraza tamén creo que como tantas veces anteriores non aprenderemos nada. Sairemos, os que teñan ou teñamos a sorte sobreviviremos, e volveremos a estar nas rúas. Igual durante un tempo con mascarillas, igual durante un tempo desconfiando das apertas, algo que me parece terrible, pero pasará. Isto tamén pasará. O malo, e o bo supoño que tamén, non abriremos portas e pensaremos xa na seguinte porta. Non creo que reparemos moito no que nos aprendeu abrir esta porta na que aínda estamos agora. Si facemos como as túas personaxes, eles criáronse no mal e de alguna maneira seguiron facendo mal tamén, non? Nesas portas que foron abrindo, non dixeron, bueno, pois imos olvidar o pasado e recomencemos nunha vida nova, senón que optaron pola venganza, non? Non... É como que se di que o maltratador sigue maltratando... Sí, é certo. Bueno, a ver, antes... Bueno, non é que eu sexa especialmente amigo dos meus personaxes, pero sí que no caso destes dous en particular, igual debería defendelos un pouco, porque en realidade estamos falando de dous personaxes que eles sí decidiran non volver a iso, non? É verdade que Sebastián queda un pouco tocado, pero tampouco lle fai mal a ninguén. E Viola tenta sacar adiante a súa vida, tenta sacar adiante o que lle queda desa vida tamén, ata que chega un punto en que lle tocan que para ela é o sagrado. E entón é cando decide volver a poñerse en pé e cuchillo entre os dentes, non? Quero dicir, ela tamén ten unha razón potente para tomar a decisión que toma. Pero bueno, seguindo esa analoxía, si o que crece mamando mal acaba facendo mal, supoño que nesta situación na que estamos nos agora, pois os que crecemos mamando burradas, pois acabamos converténdonos un pouco borricos, non? Entón, non o sei, sinceramente non teño moita esperanza. Oxalá estea equivocado e se é así, eu comprometo a levar o resto de vida que me quede un sombreiro destes de borrico con orellas. Xa nos están vendendo bonos para que compremos por adiantado para cando salgamos. Sigamos comprando vestidos e zapatos. Non bicheres, xa nos venden bonos agora, o sea que mira ti canto vamos corregir. Bueno, é verdade, claro. Volvendo á novela, que? Non teño esperanza niso, Esto da caída del capitalismo mundial, yo non me lo creo. Tampouco. Bueno, na túa novela, volvendo a isto, falan as víctimas, que isto me encanta. E din, vostedes non saben o que é o medo. Non imaxinan as cousas terribles que dicían que pasarían se en algún momento falábamos disto con alguén. Vostedes non saben o que é o medo. Éramos uns nenos. Medo e silencio. Van da man, sempre. Sí, e ademais nese caso encantaríame dicir que eso é colleita miña e quedar así de listísimo diante vosa, pero non hai máis que ver, non é o caso. Se eu podo escribir eso con esa seguridade é porque o recollín en varias fontes. Lembro que un dos consellos que me dera aí tempo Pérez Reverte foi que cando quera dicir algo realmente grave, procure blindalo triplemente. El contábame que era unha máxima que se aplicaban de sempre os vos xornalistas e me dicían isto, sempre tes que ter tres fontes, a que che dá a información, a que che asegura esa información e a terceira que é a que che blinda esa información. Cando eu escribo unha cousa como esa é porque tomárame moi en serio aquel consello e para dicir algo tan categórico como eso é porque o teño triplemente blindado. Non o digo eu, eso o din as vítimas. E algo que lles implica moitísimo o maltratador. De feito, os rapaces que sufren malos tratos, unha das
das sentencias que lles queda grabado no corpo a ferro e lume é precisamente ese, o medo, que ademais da experiencia física tan terriblemente traumática, ademais queda esa secuela psicolóxica que empeza a estar grabada desde o principio polo propio maltratador. Si cuentas esto, si dices algo de esto, será peor. E claro, imaginad un rapaz de 6 anos, un rapaz de 7 anos, o que lle están reventando o corpo, que pode haber peor que iso? E de repente o tipo que ten todo o poder, porque nese momento alguén que lle está agarrando pola nuca, afundindo no colchón, non hai máis Dios que ese, non hai máis Dios, non hai maior poder que ese en todo o mundo, en todo o universo. E esa voz que ten o maior control sobre ti, está che dicindo que ademais, si falas pode ser peor. O terror que sente calquera vítima nese momento é indescriptible. E iso queda grabado. Ese medo era o que recollía. Non hai medo como a ese. E iso métese che dentro. E non hai maneira de sacalo. Era terrible, pero bueno, era... De aí ven, de aí ven. Veces como había que desintoxicarse. Sí, o que máis me alegra a min ao final de todo isto é que Viola marcha. Sí, Encantoume ese final. é certo. Pensaches en outros finais distintos? Non, ademais, tiño clarísimo, bueno, xa sabedes, non sei, algunha vez, bueno, moitas veces o teño contado por aí, eu nunca sento a escribir, primeiro, o que vos dicía antes, todo o proceso de documentación é brutal, e unha vez que sento a escribir e empezo a redactar, o proceso físico de redactar a novela, xa sei como se vai desenvolver toda a novela, porque levo tanto tempo con ela na cabeza que a teño planificadísima. Así que o final tiñao clarísimo. Non nunca se me pasara pola cabeza outro final. Entendo que a experiencia do lector, que claro, vos tedes esa xenerosidade para comigo de ir deixándovos levar pola novela. Entón non tedes todo ese proceso previo. E o mellor, nese deslizarse pola novela, máis, a veces máis amable, outras veces máis duro, pois igual se vai conformando na vosa cabeza un final diferente. De feito, agora estaba me lembrando dunha lectora que me reñía porque me dicía e que eu estaba convencida de que ao final Viola ia saltar, ia botarse ao mar tamén, e eu pensaba, por qué? Quero dicir, xa lle fixeron todo o mal que se lle pode facer unha persoa en vida. Rayiño de esperanza. Claro, e ademais ela... a ela xa lle fixeron todo canto mal se lle podía facer. E ela reaccionou conforme a todo ese mal que se lle fixo. Decidiu poñer en marcha un proceso e o culminou, o levou ata final. Deixa en paz. Xa está, xa tivo todo canto lle tocaba. Deixa que teña esa paz. E ademais, eu vía na miña percepción, que é tan válida como a de calquer outro lector, xa está, xa neste libro xa todos nos expuxemos ao mal, todo o que tiñamos que estar expostos. Tócanos unha pouca de paz a todos, por eso, e creo que Viola, ao final, pois, personificaba perfectamente esa necesidade, non? Por eso, deixalo aí e que a nena estea bailando debaixo do mar, non sei, creo que necesitábamos un pouco de bálsamo para o espírito, non? Un pouco de cariño. A última. Facendo esta conversa para unha radio, temos que preguntarche a forza por La Matumbá. Xa hai 8 anos que tomachedes un descanso, pero a súa música pervive na memoria de moita xente. Será verdade iso da maior pervivencia da memoria auditiva? Pois, non sei, eu sempre pensaba que aí
máis potente é a memoria olfativa, pero bueno, creo que non queredes saber como che irá o camerino de la Matumbá, así que imos deixar mellor a parte musical. É curioso que digas isto, porque bueno, claro, foron moitísimos anos, ademais construímos moitísimo entre varios no grupo, fixemos moitas cousas, foron anos moi bonitos, pero é unha parte que eu xa tiña, tiña un pouco... É unha habitación nese palacio da memoria que temos todos, na que entro moi poucas veces e cando sei que non hai ninguén máis na casa e que ninguén me vai pillar nesa habitación. Pero curiosamente, e xuro que isto é absolutísimamente certo, hoxe pola mañá, non sei a santo de que, mentre estaba tomando café, venme á cabeza unha canción que ademais non é das máis coñecidas de la Matumbá, pero acordeime dela, non sei por qué. Unha canción que fixéramos para o segundo disco, que compuxera Toño, un dos guitarristas do grupo, que xa daquela nos parecía fermosísima, unha canción que se titula Aquí. Nun momento dicía algo así como aquí volverá a ver luz. Foi unha canción que Toño compuxera no ano 2006. Non sei se lembrades, houbera aquela campaña, porque aquilo tivo que ser unha campaña de incendios terrible que casi nos acaba de queimar todo o país. E Toño compuxera naquel momento de desesperación esta canción. Logo resultou que ao final dese ano foi cando houbera todos aqueles cambios no grupo, estivéramos a piques de desaparecer, e se o grupo seguiu adiante foi porque 4 ou 5 de nós decidimos isto paga a pena, temos que seguir adiante, e de repente aquela canción converteuse noutra cousa, non? Era como unha canción de esperanza, non diría de resistencia, porque iso me parecería un pouco arrogante, non? Pero era unha canción que estaba escrita con esperanza, con esperanza de isto que nos está sucedendo é terrible, pero volveremos a ir adiante, non? E creo que esa canción hoxe, a min desde logo animoume o despertar, porque cada día, antes falábamos disto, non? De estar a veces en casa tranquilo ou despertar aí casi dun mal soño e dicir, Dios, non era un pesadelo, é a realidade e hai que sair adiante outro día máis, non? E eu cada día esperto buscando algo que agarrarme. E hoxe espertei con esta canción na cabeza. E desde logo, mira, é un das cousas bonitas que lle debo a la Matumba. Pois aquí de la Matumbá, a ver se sirve tamén para estender a esperanza. E o Lume Azul de Pedro Feijóo, libro que centrou nesta xornada o Club de Lectura de Radiofusión por primeira vez a través do Skype. Pitusa Arias, moitas grazas. A vos. Esther Val, moitas grazas. Prazer estar con todos vosotros. E Pedro Feijóo, pedimosche disculpas polos fallos técnicos que puidera haber e moitas grazas. Nada, fallo técnico ningún. Ademais, aquí xa estamos todos para en plan consello de ministros, así que xa o temos todo controlado. E nada, para min, por suposto, estas cousas sempre son moito máis bonitas, máis intensas se nos puidésemos dar unha aperta. Exacto. Pero bueno, para outra ocasión, pois, para a próxima. Anotado queda. Pero para min xa sabedes que ademais poder falar con vos, porque, bueno, non sei como fará outra xente, pero para min escribir unha novela é lanzar, e intentar sobrevivir a un naufraxio, lanzar unha botella ao mar, e si cobra sentido é cando vos chega a vos, cando vos chega aos lectores e podemos falar sobre iso e tender pontes, ou seja, que para min estes encontros valen ouro e agradezovos moitísimo que, male as dificultades, pois me desedes a oportunidade de conversar con vos. Bueno, Pois placer, para a nós chegou a botella. Eu estou encantada. Parabéns. Bueno, Pedro, un saúdo. Moito éxito. Nada, pois un bico grandísimo a todos. Cuidadevos moito e tede moito cuidado, que nos podamos apertar pronto. Eso. Sí, Vale. o gallar.